Feliz ano a todos, amigos do canal. Chin, chin, que haxa moitísima sorte, moitísima saúde, traballo, honestidade, valores e todo o que nos faga mellores persoas e nos poda facer disfrutar máis dos nosos amigos e de todos os que teñen relación connosco. Que sexa un ano maravilloso e que consigades todo por o que estades loitando. Dende aquí, feliz ano 2023 a toda a familia do canal. Un bico moi grande, amigos. Por vos, brindade comigo.